Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos que a información. Hoxe é martes, día 3 do mes de febreiro de 2026 e imos na radio e na televisión de Cerceda e tamén en internet en irtvcerceda.com ou na nosa canle de YouTube TV Cerceda ca información. Antes de nada, decirles que seguimos con atrancos no repetidor de Villanueva que afecta especialmente a zona de Meirama, Baixa de Cerceda, todos aqueles que teñen as antenas orientadas hacia o repetidor de Villanueva, a nosa canle, a televisión de Cerceda, pois está tendo atrancos, non se está vendo, a ver se soluciona os técnicos canto antes, de eso informaremos. Pois imos a falarlles hoxe, pois que haberá este venres, sábado e domingo contacontos e teatro. Tamén a xornada de hoxe tivo lugar a comprobación das obras de ampliación da guardería previa xa a súa apertura, así que escoitaremos e miraremos aí unha reportaxe. Falaremos do antroido tanto veciñal como o antroido que organiza o Concello, do DNI que se pode renovar, aínda quedan prazas para o próximo luns, tamén aínda hai prazas para o partido de baloncesto e a Xunta de Galicia activa, como xa dixemos onte, 80 millóns de euros destinados aos proxectos de reindustrialización e emprego en As Pontes e Cerceda en as comarcas dos dous. Falaremos do programa Promoción da Saúde, da laconada que organizan a Comisión de Festas de Queixas, das probas para a obtención da ESO para maiores de 18 anos e tamén en Crobas, que sigue a parroquia de Encrobas como zona tampón na Polilla da Pataca. Deso falaremos como nos deportes de Atlética a Silva, especialmente na categoría máster, que volveron a ter magníficos resultados en campeonato galego, e o tempo que sigue para mañán con outra nova borrasca que nos traerá de novo precipitacións. Como decíamos ao principio, esta semana, en concreto este venres, sábado e domingo, hai contacontos e teatro para todos. En canto o venres, o día 6, este venres que ven, xa por parte da Concellaría de Cultura organiza un contacontos que vai a ser A Viaxe de Nano, con Raquel Queizás. Será ás 5:30 da tarde na Biblioteca Municipal de Cerceda. Se trata dun contacontos que ia ser xa fai 2 semanas, pero o tempo impediu os avisos meteorolóxicos que se pudera levar a cabo. Agora, para este venres, sí, todo indica que se vai a celebrar con normalidade este venres día 6, a partir das 5:30 da tarde na Biblioteca Municipal de Cerceda, para os máis pequenos da casa, A Viaxe de Nano, con Raquel Queizás, e entrada gratuita. Este sábado que ven, día 7, no Auditorio Municipal de Cerceda, ás 8 da tarde, teatro para os adultos. A compañía de teatro Código Azul representa Tolóptica. Tolóptica é unha obra na que se preguntan se hai algo máis importante que a familia, os amigos ou o amor, e din que é o traballo. Se trata de unha percepción contemporánea do traballo como elemento central na sociedade e que pode chegar a deformar o noso concepto de identidade e de realidade. Toda unha obra de teatro para adultos, divertida e interesante, que vai a ser este sábado ás 8 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda, tamén con entrada gratuita. E o domingo, o día seguinte, domingo 8, ás 12 do mediodía, teatro familiar no Auditorio Municipal de Cerceda, Palabras Perdidas, da compañía Inventi Teatro. As Palabras Perdidas é un espectáculo de teatro versátil, unha proposta que anima a falar galego de un xeito divertido, dinámico e moderno e que pon en valor o idioma, os ditos e as historias de Galicia, tamén con entrada gratuita. Cambiamos de tema. Hoxe pola mañán tivo lugar a comprobación das obras de ampliación da guardería. A Guardería Municipal de Cerceda ampliou a súa capacidade en 20 prazas máis. Nas próximas semanas será xa unha realidade. Nun principio era para a franxa de idade de 1 a 2 anos, pero agora barállase a posibilidade de reagrupar aulas e abarcar máis edades. Aínda así, é posible que non cubra toda a demanda, polo que o Concello valora a posibilidade de facer outra guardería. Desto falaba o alcalde no pasado pleno. En principio vai ser unha aula de 2 a 3, que conleva 20 prazas, pero de 2 a 3 seguramente non hai demanda de abondo, entón faise o que é unha reagrupación e aí servirá para 17 plazas. Vale?
Tamén podo anticipar que a nosa idea é, de cara ao futuro, explorar a posibilidade de facer outra máis, outra escola infantil nova. Eran as verbas de Juan Manuel Rodríguez, o alcalde, pero tamén no día de hoxe estivemos co concelleiro Francisco Boquete e con Catrina Queijo, que estiveron nese momento na guardería hoxe pola mañán e cos que falamos precisamente tanto da obra como do servicio que ofrecen. Isto é o que nos decían. Pois sí, bueno, estamos na recepción de ata de recepción da obra da empresa que entrega ao Concello. De hecho, bueno, que o tema de obra está terminado, quedaría pendiente meter mobiliario e cousas así para tal. A obra consiste, despois da demanda que tiñamos por parte da población de plazas para a guardería, pois ampliouse sobre uns 80 metros cuadrados. Fixose unha ampliación lateralmente ao que había feito, e consta dunha aula nova de sobre 45 metros cuadrados e ao mesmo tempo pois uns baños tamén sobre 13 metros cuadrados e unha ampliación de comedor de outros 12 metros cuadrados máis ou menos. Todo isto pois ten un valor máis ou menos en proxecto de 183.000 euros e, bueno, pois agora ainda hai que ampliar, meter máis cousas, é dicir, o que é mobiliario e todo eso, de eso sabe máis o que falta aí Catrina. E posteriormente pois vais a facer tamén outra obra na guardería para aforro enerxético, que vamos a poñer unha caldeira de peles que está en contratación tamén. Unha obra que xa está rematada, non sei vostede se parecelle que quedou ben. Sí, quedou, bueno, de momento vese ben, hai que ver, darlle tempo a ver se efectivamente a construcción non ten ningún problema, esperemos que non. Bueno, o que falta, concelleira, é que nenos e nenas podan disfrutar desta guardería, desta nova ampliación. A que edades vai destinado? Xa tenen máis ou menos vostedes preparados? Sí, ahora mismo estamos ca contratación do tema do mobiliario, que sería o que falta ahora mismo aquí neste espacio, para que poidan vir aos nenos que faltan. Esta aula, inicialmente, como era dunha subvención, está destinada para nenos de 2 a 3, pero non hai esa demanda real. Co cal o que se vai a intentar facer, unha vez que veña a inspección e nos aprobe o que é a aula nova, é facer unha reagrupación, no cal entrarían nenos de 0 a 1, de 1 a 2 e de 2 a 3. Eses nenos ahora mesmo xa están en listaxe de espera porque xa accederon á plaza no seu momento, pero, claro, ao non haber espazo, pois quedaron en listaxe da garda. Pero, como digo, unha vez que veña a inspección e teñamos o mobiliario, pois xa faríamos a reagrupación que nos permiten e nada, empezaremos ca nova aula. Esa listaxe de espera elimínase completamente pola mañán ou aínda poderíamos ter máis capacidade? Poderíamos ter máis capacidade, algún neno máis hai, porque realmente as aulas de 2 a 3 é de 20 plazas, pero neste caso a facer unha reagrupación quedaría limitada a 17 plazas. A inspección non nos vai a permitir meter a totalidade das plazas, que serían 20. Co cal algúns sí que quedarían en listaxe da garda, salvo que queiran ir en turno de tarde, porque igualmente que hai 17 prazas para pola mañán, tamén hai 17 prazas para pola tarde. Se podría utilizar isto xa para o próximo curso? A idea é que empece xa. En canto estamos agilizando todo o que podemos, o que pasa que dependemos de outras administracións, como é inspección, o tema da Xunta, e estamos intentando agilizar todo o máximo posible para que en canto teñamos todo posto, poder empezar. Más que nada que os nenos poidan empezar antes de que empecen. Algúns xa irían para a escola, co cal, antes de ir ao colexio, é moito mellor que empecen aquí. Algúns están esperando, polo que me comentaron. Pois ben, cambiamos de tema para falarlles agora do Antroido, que xa se aproxima. A festa do Antroido en Cerceda se caracteriza, en principio, porque o Concello organiza sempre o martes de Antroido, un festival infantil e xuvenil que ten lugar no pabellón municipal de Cerceda a partir das 4 da tarde e ata as 8 da noite de ese martes 17, martes de Carnaval, martes de Antroido. E como é habitual, haberá todo tipo de hinchables e atraccións para os presentes, tamén chocolatada para todos. O Antroido Veciñal, a Asociación Cultural Lucerna, volve un ano máis a organizar o Antroido Veciñal, que vai a ser a saída do Choqueiro xa o sábado 14 de febreiro, e finalmente a festa será o sábado 21 de febreiro ás 5 da tarde, no campo da Feira de Cerceda. A temática deste ano será Cerceda Fashion Week by Zaraosa.
contan coa colaboración, como sempre, dos veciños e comerciantes de Cerceda e tamén do Concello de Cerceda. Outro tema, se vostede está pendente, ten o DNI caducado ou vaille caducar en breve, pode renovalo aquí en Cerceda sin ter que achegarse a Coruña, por exemplo. Tamén o pasaporte, se o precisan. O luns que ven, día 9 de febreiro, é cando un equipo da Policía Nacional veñen a Cerceda para facer ese trámite, pero previamente hai que pedir cita nas dependencias da Policía Local, na planta baixa da Casa do Concello. Aínda quedan prazas libres, así que, se queren, poden pedir cita na Policía para este luns 9 de febreiro para renovar o DNI en Cerceda. E tamén informarlles que a próxima visita para renovar o DNI vai a ser o 14 de abril. Tamén lles vimos falando dese partido de baloncesto, porque o venres 20 de febreiro o Concello de Cerceda, en colaboración co equipo Básquet Coruña, invita aos xóvenes ata 18 anos para ver o partido de baloncesto entre o Básquet Coruña e o Estudiantes, ambos na segunda categoría do baloncesto nacional e xogando por recuperar, por voltar á Liga ACB. O Estudiantes, un histórico de baloncesto nacional, contra un Básquet Coruña que quere recuperar de novo esa categoría. Un partido de dous equipos que están na parte alta da clasificación. Será ás 9:15, como decíamos, o venres 20 de febreiro no Coliseo da Coruña. A inscripción está aberta e as plazas son limitadas. É gratuito, pero deben inscribirse previamente. Poden facelo nun enlace web que atoparán na páxina web do Concello, www.cerceda.org, ou nas súas redes sociais. Tamén, se teñen algunha dúbida, poden chamar ao teléfono do Concello 981 68 50 01. Mais temas, como xa anunciábamos onte, a Xunta de Galicia activou máis de 80 millóns que están destinados a proxectos de reindustrialización e emprego, priorizando os concellos de Cerceda e As Pontes. En total serán máis de 100 millóns de euros esa é a inversión con fondos da Unión Europea que a Xunta moviliza a través das novas axudas á transición xusta para a reindustrialización e emprego nas zonas afectadas polos peches das centrais de As Pontes e de Cerceda, e que foron publicadas o pasado venres no Diario Oficial de Galicia para presentalas na xornada de onte en As Pontes. Decirlles que estas xornadas na que se presentaron estivo presente o alcalde de Cerceda xunto tamén co alcalde de As Pontes e a conselleira de Economía e de Industria María Jesús Lorenzana. Tamén destacou que así se abre o plazo para unha liña de 80 millóns destinada a proxectos de apoio á descarbonización e renovación industriais. Por a súa parte, no seu día, o reparto dos fondos que distribuye a Xunta polo peche das centrais térmicas e a darse a todos os concellos da provincia da Coruña. E, dende o Concello de Cerceda, conscientes desa injusticia, o propio alcalde, Juan Manuel Rodríguez, sumouse a accións concretas para protexer o que lexítimamente correspondíalle ás zonas afectadas, solicitando a paralización cautelar desas axudas. Despois de un tempo reclamando, agora, en este caso, dende o Concello, alaban o anuncio que saiu no DOGA e que, sin dúbida, é moi favorable para o impulso da actividade económica do propio Concello de Cerceda. Falamos do programa de promoción da saúde, porque o Concello de Cerceda, xunto coa Dirección Xeral de Saúde Pública da Xunta de Galicia, organiza un programa de promoción da saúde que xa se está levando a cabo. Son todos os xoves, polas mañáns, no viveiro de empresas de Cerceda, e van a ser ata o mes de xuño, en actividades teórico-prácticas. Como decíamos, no viveiro de empresas de Cerceda hai actividades de alimentación saudable, de cociña, de benestar emocional e tamén de actividade física para todos. Se alguén quere sumarse, é gratuito e pode facelo directamente achegándose os xoves polas mañáns ás 11 ao viveiro de empresas de Cerceda, ou se queren poden facelo por teléfono, marcando o 881 98 15 53 ou cos servicios sociais no Concello de Cerceda, no 981 68 60 68. Falámosles agora da Comisión de Festas de Queixas que organiza unha laconada. A Comisión de Festas de Queixas organiza a primeira laconada veciñal de Queixas. Será o vindeiro 28 deste mes de febreiro ás 2 da tarde no campo da feira
no campo da festa da Abeleira. Previamente haberá sesión vermú a 1 da tarde e despois baile a partir das 8 co dúo Reflejos. O menú será a base de cocido, viño, agua, refrescos, postre, café e chupitos. Os tickets están dispoñibles no bar Pallas, no bar da Estación, no bar Morriña ou na cervecería O Parque. Están á venta ata o 22 de febreiro. Os precios para adultos de 35 euros e a rapazada de 15 euros. Haberá carpa climatizada. Tamén lles informamos que aqueles que queiran obter o graduado en ESO para maiores de 18 anos xa se puxeron as datas para as probas finais, para os exámenes. A Consellería de Educación vende convocar as probas para a obtención do título de graduado en ESO para maiores de 18 anos, para as convocatorias de marzo e de xuño. Si o que se quere ir é para a convocatoria de marzo, que vai a ser o 27 de marzo serán os exámenes, teñen o plazo aberto ata este venres, 6 de febreiro, ese sería o último día. E se queren ir os exámenes de xuño, do 5 de xuño, o plazo abre do 7 ao 17 de abril. Deben presentar solicitude, un DNI, e no caso de que sexa preciso, certificación académica de probas superadas. As solicitudes poden presentalas no Instituto Eduardo Pondal da Coruña ou no Instituto San Clemente de Santiago, que son os que máis preto quedan de Cerceda. Para obter máis información, tamén poden poñerse en contacto co teléfono do Concello 981 68 50 01 e que lle pasen ca oficina de promoción e emprego que dirixe Belén Viqueira. Falámoslles agora de novo da parroquia de Encrobas, porque sigue como zona tampón na Polilla da Pataca. A Consellería de Medio Rural publicou a semana pasada no Diario Oficial de Galicia a actualización da zona demarcada pola polilla guatemalteca da patata. Si en xeral os datos de seguimento amosan un avance significativo na súa contención previa a unha posible erradicación, xa que se deron tamén xa de alta varias parroquias que estaban afectadas, en concreto na parroquia de Encrobas, no noso concello, aínda se mantén como zona tampón, aínda que non se detectou a presencia deste organismo nocivo en esta zona demarcada, non é posible aínda o levantamento porque ten que pasar aínda 2 anos. Ten que pasar aínda 2 anos, xa queda pouco, para que se levante, por lo tanto, esas medidas fitosanitarias de erradicación despois de 2 anos sin deteccións. Polo que é preciso, aínda na parroquia de Encrobas, manter as medidas vixentes ata que pasen eses 2 anos dende a última captura. Dende o Departamento da Xunta e explican que para hacer zona tampón, ou ser zona tampón, supón que poden permitir igualmente o cultivo da pataca, pero coa obligación de comunicar á Xunta de Galicia as parcelas nas que se leve a cabo trámite que poden vostedes realizar no Concello de Cerceda, no Departamento de Medio Ambiente, na terceira planta da Casa Consistorial. Hoxe nos deportes falámosles de atletismo, de Atlética a Silva, porque esta pasada fin de semana obtivo uns magníficos resultados no Campeonato Galego Máster de Lanzamentos Longos. Cando decimos magníficos resultados, porque acadaron medallas de ouro, plata en moitas das probas. Por exemplo, a nivel individual, Lucía Doval obtivo unha medalla de ouro en xabalina, e tamén obtivo unha medalla de plata en disco. Pola súa parte, Ángeles Martínez foi ouro en jabalina e ouro en martillo. E pola súa parte, Jorge Rodríguez foi ouro en martiño e ouro en martillo pesado, en outra modalidade. E pola súa parte, Pepe Domínguez foi plata en jabalina e bronce en disco. Así que, noraboa a todos eles. E tamén a Adriana e a Antía, que adestran con eles, que foron no seu día Atlética Silva, pero que agora están enroladas no Ourense Atletismo, fixeron un excepcional campeonato galego absoluto de lanzamentos longos que, pese ao mal tempo, conseguiron un bronce por parte de Adriana, sendo aínda sub-18, e un cuarto posto para Antía, que aínda é sub-20, ca súa mellor marca persoal. Tamén noraboa a todas elas.
Xa para rematar do tempo, poucas novedades. Mañá mércores, Galicia continuaremos baixo dominio dunha nova borrasca situada entre Azores e Portugal. Polo tanto, o Ceus mañán estará parcialmente nublado, con precipitacións na maior parte do territorio que serán máis persistentes na mitade sur e sendo menos probables na Mariña Oriental. As temperaturas ascenderán lixeiramente e o vento soprará forte do oeste-suroeste. Co tempo rematamos o informativo. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción. E quen les falou, Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes. Adeus.